A Xunta bota o freo de man na relaxación das restricións cumplan para controlar os contaxios entre a mocidade. Mascarilla, distancia e hixiene de mans. Incluso estando vacinado, incluso coa pauta completa, temos que asumir que hai normas que hai que seguir cumprindo se queremos volver á normalidade. Estábamos no camiño da recuperación, estamos, pero temos que facer un paréntesis e volver a chamar a calma, o sosiego e o sentidiño. A partires deste sábado en Galicia volverá a reducirse o número de persoas non conviventes que se poden xuntar na hostalería, mentres que no interior o máximo se manterá nos 6, en terraza baixa dos 15 aos 10. Tamén continuará en vigor o precinto das zonas nas que se producen concentracións. Trata de atallar o principal foco do problema que temos ahora mismo, que, insistimos, son esas concentracións de xente nova en sitios non habilitados para elo, en horarios ás veces non habilitados para elo e, por desgracia, ata o pasado fin de semana, pois consumindo sustancias non permitidas tampouco. 6 persoas en interiores e 10 en exteriores é tamén o recomendado nas reunións noutros espazos públicos e nos domicilios. Nestes casos non é de obrigado cumprimento. Esta medida, de momento, mantense no ámbito da recomendación, pero evidentemente, se a situación epidemiolóxica o suxire, daríamos o seguinte paso de facelo obligatorio en toda a comunidade autónoma. As novas medidas do comité chegan tamén ao ocio nocturno. A PCR negativa nas últimas 48 horas ou o certificado de vacinación que xa eran obrigatorios nos locais de concellos do nivel medio pasarán a ser un requisito nos establecementos de municipios do medio baixo. Temos que adaptar os nosos sistemas, especialmente os relacionados coa posibilidade de contactar con nós a xente máis nova, que agora explicaremos con máis detalle, pero a partir do vindeiro martes será xa obligatorio en todos os locales de ocio nocturno. Neste caso, os concellos de nivel medio-baixo e nivel medio, que son, como saben, onde está permitido o ocio nocturno. Será a partires do martes, día no que tamén se habilitará o sistema de autocita para un cribado PCR en todas as áreas sanitarias. Ademais, a Consellería de Sanidade estuda coa de Cultura que as exixencias de proba diagnóstica ou certificado de vacinación se apliquen nalgúns concertos.